Bueno, o meu nome é Ana Hermida. Patricia Mariño. Xosé Lois Leirós. Chamo Maristóbulo Quintero González. Eu chamome Milagros Lantes Seara, digo así completo porque, a ver, o pai e a nai son importantes e senón, se decimos solo cun apelido, quedase un pouco tal. E son de Carballo e vivo en Carballo. E son daqui do Concello de Teo. Son de aquí de Samos, nunha aldea de Lalín. Son dunha pequena aldea chamada Tapada e actualmente vivo na vila de Chantada. E son de Barreiros. Levo vivindo no rural da Estrada pois case máis de 40 anos. Dunha parroquia de Salvaterra del Miño, concretamente de Fiolledo. Vivo e nacín en Vila García de Arousa. Son de Arreada. Digo que son de Arreada porque como nosos vividos para manter as parroquias, digo que son de Arreada. Pois entrei uns meses antes das eleccións municipais, do 2019. Ata o momento eu sempre pensei en nacionalista, pero non militar activamente aínda, non? E a verdade que sempre estuve, pois eso, si vinculada, bueno, si era simpatizante, sempre fun votante, pero bueno, nunca me tomara así o da política en serio, nin participar, nin nada deso. Despois de pensalo durante algún tempo e de ser simpatizante durante algúns anos antes... Nada, deixei un tempo para pensalo, dixeronme que non tiña que saber moito de política, que tiña que aplicar a lógica. Empezamos a liar un pouquinho así as conversas e fomos metendo... Bueno, así foi como comecei. Sin ser nada concreto, pero sí ir avanzando. Sendo menor de edade. No instituto. Con todo o sacrificio militante que iso conleva, pero bueno, consciente de que para min como persoa era un paso necesario para axudar este país e esta terra. Non? Eu sentín a necesidade de arrimar o ombro para ir á abordaxe da piratería que se nos estaba vindo en riba, non? Sentín que necesitaba organizarme para defender o que eu creía e además descubrín que había moitas outras persoas que defendían o mesmo que a min e que xuntas poderíamos facer máis. Para poder facerlle frente ao goberno do Partido Popular e ao goberno de Feijóo, que xa leva 12 anos e pico. Porque aquí neste concello queren instalar un vertedeiro encuberto, entonces... Facerlle frente á direita. E foi con un carné de BNG en migración. Así comecei eu a miña andaina no Bloque Nacionalista Galego. Ui, son nacionalista porque vivo nun país que creo que ten todo o dereito a decidir o seu futuro económico, futuro social, lingüístico, político, cultural. Queremos vivir nel, queremos falar no noso idioma propio. É unha pregunta que ten unha resposta moi sinxela, non? Cando naces coas raíces chantadas nunha terra que tivo que soportar dunha maneira dramática anos e anos o expolio dos caciques, dos colonizadores, dos negacionistas e dos, digamos, desertores do noso patrimonio. Eu personalmente sono porque creo neste país e creo nas posibilidades e nas potencialidades inmensas que ten. Eu só me basta con mirar ao meu redor para ver que este país pode valerse por si propio. Somos un país rico en todos os aspectos, sobre todo en xente. Eu penso que nacionalista é calquera persoa, ou pode ser calquera persoa, que crea nuns valores básicos e que crea que esta terra pode sair adiante por si propia e que esta terra vale, non? Temos que xestionarnos a nós mesmos, non temos que depender nin política, nin económicamente, nin socialmente de ninguén. Por eso son nacionalista. Hai un refrán dos vellos que dice que nadie tira pola raba da berza como a seu dono. Esa é unha das preguntas que máis complicadas me parece. A ver, para min o BNG, fora de como describiríamos todos como a casa común do nacionalismo, eu creo que é unha ferramenta para traballar polo país, para mellorar a vida das nosas veciñas e dos veciños e para defender o noso país, a nosa cultura, a nosa xente, o noso dereito a vivir e a traballar na terra. Pois para min é un partido limpio que realmente sí que mira os intereses dos galegos e das galegas e que non ten ataduras nin deudas con ninguén. Independiente no sentido da palabra, de que eu nunca cobrei nada,
Por lo tanto, sempre fixen o que quixen, cando e como quixen. Porque teñen proxecto, ou temos proxecto. Creo que o BNG conseguiu alzarse como esa forza a que moitos galegos e galegas miraban con simpatía, non? E que vían como esa casa común. Home, despois de tantos anos, é case como a miña familia, non? É unha organización política na que creo que, como nas boas familias, tuvo os seus altos e os seus baixos, ten as súas virtudes e os seus defectos. Con todos os seus acertos e tamén cos inevitables erros. Pero eu creo que é a organización política que mellor e que máis honestamente defende os intereses de todos os galegos e de todas as galegas. A súa disposición continua a traballar polas causas pendentes dunha Galiza soberana, sin mochilas foráneas e, por suposto, sen hipotecas de ningún tipo. Somos unha ferramenta para darlle unha volta pois a Galiza. É o motor, ou debe ser o motor, que nos impulse a facer realidade a soberanía. É Galiza, é a única forza política xenuinamente galega co corazón, a cabeza e os pés nesta terra. Somos os únicos que defendemos unha Galiza nación. Uau! Fasme resumir moitos anos da miña vida en un momento, Por exemplo, a asamblea que tivemos no Ribeiro das comisións obreras, das miñas, hai unha serie de factores. Eu estuve implicado en todas as causas, no movimento sindical, obreiro, no labreo, en todos, sempre estuve, cando fixamos a bola xeral, cando en Ourense levaban o que xeron, que acabaron levando o Citroën para Vigo, o sea... Por exemplo, a conciliación, o primeiro que fixemos foi pedir un punto de atención á infancia, que aquí non había para ese servizo, preocuparnos por a cobertura do Concello, que é pésima. A loita social dos emigrantes retornados na Galiza. Unha batalla contra a facenda española, polo espolio da facenda española aos emigrantes retornados, que tiven a oportunidade de encabezar xunto con outros compañeiros e compañeiras. Bueno, orgullosa, primeiro, o feito de ser muller e militar nunha organización nacionalista sempre ten os seus inconvintes. Pero, bueno, a min me crea moita satisfacción ver que hai xente maior que nunca tería como opción o BNG, pero que achegan o seu proxecto, sobre todo agora, tamén é certo, e ven que hai posibilidades de que o BNG encabece unha transformación de país, o sea, que se ve e que te teñan a ti como referente na localidade. Foi cando agora co boom eólico que afecta esta zona, a xente se achegou a nós para que a informaramos, para que a defenderamos, o fixo dende moi diversas ideoloxías políticas. Cando eso non se tivo en conta e confiaron en nós para que nos incluiramos na súa loita, sentíme moi orgullosa. Pois sempre hai momentos nos que cada vez que unha persoa se achega a ti para querer avanzar, para querer integrarse no BNG, que ten como referencia o BNG, pois é unha especie de satisfacción que ao final, pois, bueno, pois todas esas pequenas satisfaccións acaban noutra máis grande. O BNG non creo que tocase teito, como moita xente di por aí. Eu creo que o BNG ten aínda moitísimo espazo para medrar cara arriba e ensanchar a base social e achegar cada vez a máis xente que queira participar deste proxecto. O futuro do país e o BNG están vencellados dunha maneira indisoluble, non? Ben, eu creo que se o futuro sigue do noso país, sigue cos pasos que levamos ata agora, pois leva mal paso, pero como eu son unha persoa que ten certa tendencia a querer avanzar e a ver as cousas positivamente, eu creo que, bueno, que estamos vivindo tempos de cambio, que a xente se está dando conta que hai outro xeito de facer as cousas, que hai posibilidade de avanzar, e iso vai unido, bueno, pois a que o futuro do país avance e vai indiscutiblemente unido a que o BNG pois, cada vez está máis forte. Eu creo que temos unha situación moi boa que debemos aproveitar por diante. Que se nota onde está o Bloque, un diputado en Madrid, notase que soamos a segunda forza
no Parlamento galego e no Concello marcando a diferencia. O futuro do BNG sempre será bo porque a militancia tirará del cara adiante, eu confío niso. Eu nunca quixen ir á porta do poder, dixenlle sempre a xente nova como vos no caso ese, non queires subir, porque se queres subir podes baixar, xa te subirán e xa te baixarán. Se vales moito, xa te escogen, carallo. Non te propoñas ti, xa te propoñerán a ti. Eso vai-nos moito daño. Por eso dicía antes, pensemos no pasado, para non querer mesmo serlo no futuro. Compañeiras e compañeiros, imos dar xa os resultados das votacións. O informe de xestión, o informe do Consello Nacional foi aprobado con un 99,32% dos votos e o relatorio por un 99,5% dos votos. É agora o momento da escolla do novo Consello Nacional. Foi presentada unha única candidatura en tempo e forma e cumprindo todos os requisitos, encabezada pola compañeira Ana Pontón. Para a defensa desta candidatura ten por un tempo de 7 minutos a palabra a compañeira Olalla Rodil. Mirade, antes de que comece a presentación da candidatura por parte de Olalla, comentarvos que no posto número 16, que figuraba Francisco Vilariño Taboada, houve unha modificación e figura Robert Neil Baxter. Olalla, cando que. Ben, boa tarde a todas e a todos. Intentarei apresurarme un pouquiño máis que imos un pouquiño mal de tempo. Boa tarde, de novo, a todas e a todos. Teño a honra de presentarvos a candidatura ao Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego. Unha candidatura de unidade, integrada por 50 persoas que no seu conxunto representan dous principios fundamentais da nosa organización política: a xenerosidade e a pluralidade. Unha candidatura que combina experiencia e renovación, que aproveita o coñecemento acumulado nestes anos e incorpora novas mans para a tarefa que temos por diante, que non é pequena. Esta candidatura está integrada por persoas diversas, plurais, que levamos anos traballando arreo en diversos ámbitos, sempre en favor de Galiza e do BNG. Militantes de base, portavocías municipais, activistas do movemento ecoloxista, feministas, activistas do movemento LGBT, militantes de Galiza Nova, do movemento estudantil, pero sobre todo nacionalistas galegas e galegos, nacionalistas de corazón. Persoas xenerosas que apostades no compromiso militante e no traballo colectivo, porque é así. Colectivamente, como somos quen de facer camiño, con decisións audaces e valentes, cando é necesario tomalas, como foi, a que adoptamos colectivamente en 2015 e decidimos poñer á fronte da organización unha nova xeración. Por iso, esta candidatura aposta por dar continuidade ao que funcionou
o que funciona e o que estou absolutamente convencida que seguirá funcionando, especialmente a unha executiva nacional, insisto, renovada no ano 2015, a que agora se incorporan 4 persoas novas que substitúen, e permitídeme un saúdo moi especial para elas, a Xosé Emilio Vicente, a Duli Diniz, a Xosé Marcote e a Susana Camba, que por decisión propia decidiron deixar este organismo. Grazas en nome de toda a Executiva e de todo o Consello Nacional saínte, por todo o que aprendimos de vós, por todo o traballo e dedicación, por todo o esforzo durante estes anos. Un esforzo e un compromiso que non é só co BNG, nin foi só co BNG, senón tamén con Galiza. A esa equipa de 15 persoas que encabezamos a candidatura ao Consello Nacional súmanse agora Manuel Lourenzo Sobral, que ademais de ser, como alguén berraba antes, o futuro alcalde de Soutomaior, e isto entre nós, o mellor anfitrión para comer un dos mellores arroces que hai en Galiza. Ademais, é tamén o coordinador infatigable do grupo parlamentario do Bloque Nacionalista Galego aquí na Galiza. Manuel Lourenzo Sobral, Lucía López Sobrado, militante da comarca da Montaña e traballadora da área de organización do BNG, a persoa que probablemente conseguiu que Bieito Lobeira non acabase tirándose pola fiestra nos últimos anos e tolease de vez. Manu, Luchiña, Breixo Lousada, da Coruña, foi tamén membro da Dirección Nacional de Galiza Nova. E Breixo, igual que tantas outras persoas neste país, estivo emigrado como milleiros, insisto, de mozas e de mozos galegos. En Madrid, no seu caso, pasan as mellores familias, tamén podo dar fe diso, pasan as mellores familias, pero aínda así, Breixo estivo durante moitos anos, seguiu incluso ali desde Madrid facendo país até no mesmísimo corazón do imperio. Completa renovacións desas 19 primeiras persoas que integran a candidatura a este Consello Nacional Lois Pérez Castrillo, de Vigo. Foi portavoz municipal do Bloque Nacionalista Galego nesta cidade e tamén foi alcalde. Hoxe fai parte da equipa da Deputación de Pontevedra asesorando na xestión de proxectos transfronteirizos. No seu traballo e na súa experiencia atopamos unha visión deste país que non se mide en luces LED, senón nas mesmísimas e inmensísimas potencialidades que ten Galiza e tamén a maior cidade deste país como é Vigo, se somos quen de ollar cara a outra beira do Miño. Xunto a Manu, a Luchiña, a Breixo e a Lois, continúan como proposta executiva nacional as persoas coas que máis tempo pasei os últimos 4 anos, máis que coa miña propia familia. Das que máis aprendín e tamén das que máis orgullosa me sinto, porque non é fácil estar aí as 24 horas do día, os 7 días da semana, nin vivir unha pandemia mundial, que xa creo que só nos queda un ataque zombi. Non é fácil estar aí as 24 horas do día, os 7 días da semana, pensando como facer mellor as cousas, como facer que esta organización avance cada día un pouquiño máis, como seguir sumando xente a este proxecto político e, sobre todo, como facer máis e mellor por defender este país e facer de Galiza máis dona de si e do seu propio futuro. Cada quen fixémolo desde o noso espazo que nos tocou asumir, vivindo prácticamente todo o día na sede nacional ou tendo que dar a cara diante dos medios de comunicación sempre no punto de mira. Cando eu comecei a militar, e falaban da Executiva Nacional, sentía que era como un grupo de xente, non sei se eran os máis listos, pero que se reunían ali en Santiago de Compostela para debater e debater, e conspirar para teorizar e teorizar, que tamén é un pouco así, hai que dicilo, pero non é todo. É moito máis que iso. Nestes 4 anos rimos moito, pero tamén choramos. Vivimos cada campaña electoral até aquelas na que sabíamos que o que íamos contar eran votos perdidos, como a se fose a primeira. Tivemos fillas, naceron Martiño e Guillerme, naceu Icía, naceu Nuno, que foi o que encargamos o día que o BNG recuperou a súa representación no Congreso dos Deputados. Cumprimos anos.
Bebimos para ver se pensaban menos as derrotas e o día que gañamos algo, ou polo menos parecía que gañábamos e empezábamos a gañar, non bebimos nada. Multiplicámonos e sacamos folgos de onde non os había para seguir tirando para diante, porque sempre, en cada relanzo do camiño, había e hai unha voz que nos dice e que nos berra máis alá, que dicía Manuel Antonio. Démonos moito cariño, moito, mesmo telemático, porque nestes anos algunhas persoas perderon un pedazo da súa vida e tiveron que despedir as súas nais e os seus pais no peor momento. Por cada 7 veces que caímos, levantámonos 8 veces, que dicía Michael Jordan, e fixémolo xuntas. O Bloque non é un ente abstracto, non é un ente abstracto. Tampouco a Executiva ou o Consello Nacional o son. Non sei se somos as máis listas nin as máis sabias, pero somos militantes comprometidas, dispostas a seguir dando todo e máis, o mellor de nós cada día para que esta organización e este país avancen, sempre coa cabeza, o corazón e os pés neste país. Por iso vos pido apoio para esta candidatura. Obrigada. Compañeiras e compañeiros, habendo unha única candidatura, imos a proceder ao voto a man alzada. Decirvos que aos votos emitidos sumaránse os realizados telemáticamente polas compañeiras e compañeiros de Emigración que hoxe non poden estar aquí e o resultado final farase público en breve. Polo tanto, imos a votar esta candidatura ao Consello Nacional. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Imos agardar a resultados oficiais, pero xa se pode decir, claro, evidentemente, que esta candidatura ao Consello Nacional queda aprobada. Compañeiras e compañeiros, imos, polo tanto, a ir citando aos membros do novo Consello Nacional e, a medida que os vamos citando, agradeceríamos que vayan ocupando as súas cadeiras. Para o ano que ven, esta nosa organización cumpre 40 anos. Ao longo destes 40 anos, houbo momentos bons, momentos moi bons como o que estamos a vivir e momentos malos. Tamén nos momentos malos, a militancia comprometida do BNG termou deste proxecto e tamén nos momentos malos tivemos referentes aos que temos moito que agradecerlles. O primeiro, e que a título persoal para min sempre será o noso portavoz nacional, é quen pecha a lista do Consello Nacional, o queridísimo Guillerme Vázquez. Rosana.
Benvido, Guillerme, de novo a esta túa casa. A continuación, Cristina López. Iván Rivas. Daniel Castro. Sabela Bará. Uxío Benítez. Mercedes Queixas. Odilo Barreiro. Samantha Barreira. Francisco Chivite. A compañeira Rosana Prieto. Eu non son. Efectivamente, ela non é Rosana Prieto. Iago Tavares. Moitas grazas. Elvira Lombao. Xosé Manuel Carril. Agora sí, a compañeira Rosana Pérez. Xavier Pérez Igrexas. Elia Lago. Vou citar a persona que ven a continuación, non sin antes decir que eu prefiro, e disculpade os compañeiros e compañeiras, o Coliseum de Roma. Francisco Jorquera. María González Albert. Luis Seara. Ana Hermida. David Miranda. Daniela Fernández. Adolfo Muiños. Daniel Pérez. Mercedes Tobío. Rubén Arroyo. Cristina Cid. Diego Lourenzo. Avia Beira. Marta Gómez, secretaria xeral de Galiza Nova. A Executiva Nacional do BNG fica conformada por Eva Vilaverde,
Goretti San Martín. Olaya Rodil. Mini Rivas. Néstor Rego. Noa Presas. Monse Prado. Lois Pérez Castrillo. Ana, que temos moitas Anas, Miranda. Breixo Lousada. Manu Lourenzo. Lucía López. Vieito Lobeira. Olaya Ledo. Carme da Silva. Rubén Cela. Xavier Campos. Luis Bará. Hoxe pola mañá no seu discurso de apertura, a nosa portavoz nacional dixo, entre outras cuestións, que temos a obriga de acertar. Compañeiras e compañeiros, a militancia do Bloque Nacionalista Galego acertou no ano 2013 cando trazamos un novo rumbo que nos trouxo hasta aquí. Acertamos no ano 2016, cando dentro dese rumbo nomeamos unha nova capitana para o noso buque. Acertamos no 2017 e estou segurísima, seguramente todos e todas vós tamén, que volvemos a acertar agora Ana Pontón. Queremos, para ir finalizando, agradecer a toda a militancia que hoxe asistiu presencialmente a esta asamblea, tamén a que estivo presente da emigración por medios telemáticos e moi especialmente a toda a militancia da comarca da Coruña e da comarca das Mariñas que organizaron toda esta Asamblea Nacional.
penso que é de ben nacidos ser agradecidos. Moitas grazas, compañeiros. Compañeiras e compañeiros, moitísimas grazas a todos e a todas pola vosa presenza hoxe aquí, pola vosa paciencia, sobre todo co xantar e pola vosa colaboración. Para Rosana e para min foi un placer volver a moderar esta Asamblea Nacional. Grazas. No ano 2017, na Coruña, celebramos a nosa anterior Asamblea Nacional. Queríamos daquela abrir un tempo novo para o BNG e para Galiza. Hoxe, 4 anos despois, podemos dicir con satisfacción, fixémolo. O BNG é hoxe moito máis grande, máis forte, máis útil para o noso país. Somos 1.500 militantes máis que daquela, unha comunidade viva, unida, orgullosa de traballar por Galiza coas mans abertas, sen ataduras. Triplicamos o número de deputados no Parlamento galego, pasando de 6 a 19. Superamos todos os pronósticos e obtivemos o mellor resultado electoral da nosa historia. Hoxe somos a alternativa política e de goberno que Galiza necesita. Somos a forza do cambio galego e a nosa presenza é implacável, firme, ao servizo sempre do noso país. Cando se trata de defender Galiza, a sociedade galega sabe que pode contar sempre co BNG, alá onde esteamos. Volvemos ter voz no Congreso. Cumprimos o prometido e fixemos valer Galiza e movémonos únicamente por un principio, a defensa da sociedade galega. Goberne quen goberne en Madrid, os nosos principios de actuación non cambian. A nosa lealdade só ten un destinatario, o pobo galego. Afianzamos igualmente a nosa presenza na Unión Europea. Somos a voz de Galiza en Bruxelas e ali chegan todos os temas e problemas do noso país. E notouse, claro que se notou. En todas partes, a forza e a enerxía do BNG sentiuse na defensa dos intereses e dos dereitos galegos. Convertémonos na alternativa transformadora e necesaria, desde as rúas e desde as institucións. A marca BNG é hoxe garantía de confianza, de traballo incansável polo país, de lealdade, de coherencia. Mais queremos ir a máis. Nesta 18ª Asamblea marcaremos a folla de ruta para construir un novo futuro. Temos dous grandes retos: agrandar aínda máis a base social do nacionalismo e liderar o goberno galego en 2024. Para gañar unha nova Galiza, próspera, xusta, dona de sí. Con todas as mans, con todos os corazóns, contigo. Abrimos, xuntos e xuntas, unha nova etapa. Adiante co Bloque Nacionalista Galego. Imos gañar unha nova Galiza. Hola, outra vez. Imos ir dando xa inicio á sesión de clausura desta 17ª Asamblea Nacional do BNG e quero comezar, como non, dando lectura ás distintas propostas de resolución que saen precisamente aprobadas desta Asamblea Nacional. Os días 25 e 26 de setembro de 1982 nacía nesta cidade da Coruña, no frontón de Riazor, o Bloque Nacionalista Galego. O vindeiro ano 2022 cumpriránse, pois, 40 anos da fundación do BNG. A 17ª Asamblea Nacional do BNG insta a nova dirección saída desta Asamblea a realizar conxuntamente coa Fundación Galiza Sempre unha programación específica ao longo de todo o vindeiro ano que permita non só conmemorar esta data importante, senón que sirva para facer unha importante campaña polo conxunto do país de posta en valor do que significaron todos estes anos de loita política do BNG e tamén de formación para o conxunto da militancia. A 17ª Asamblea Nacional do BNG
manifesta como unha das súas prioridades no traballo político e social dos vindeiros tempos enfrontar o espolio enerxético que padece o noso país e que se traduce tanto nos efectos devastadores dos proxectos eólicos na terra ou no mar, no impacto dos encoros ou pola brutal suba da luz que sufren singularmente as clases populares e que tamén afecta gravemente a estrutura industrial e produtiva da Galiza. Por fin, o espolio colonial da terra, instaurar unha tarifa eléctrica galega e rematar coa impunidade e cos privilexios das grandes eléctricas son reivindicacións básicas do nacionalismo galego que nos comprometemos a defender. A 17ª Asamblea Nacional do BNG manifesta todo o seu apoio e solidariedade coas nosas compañeiras e compañeiros do BNG e de Galiza Nova que padecen causas xudiciais abertas como consecuencia da súa actividade e compromiso políticos, en concreto cos 19 de Meirás, cos condenados pola acción simbólica da Casa Cornide e cos denunciados por defenderen na Illa da Toxa o dereito do pobo galego a denominar os nosos lugares co seu nome en galego, na lingua propia e xenuína e non coa deturpación imposta. Diante do gravísimo proceso de degradación do sistema sanitario público na Galiza, a 17ª Asamblea Nacional do BNG manifesta o seu apoio á mobilización nacional convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública para o vindeiro 14 de novembro en Compostela. A sanidade é un dereito, non un negocio. Neste contexto de crise sanitaria e económica que ten levado a Galiza a unha grave situación de emerxencia social, a 17ª Asamblea do BNG chama a dar resposta contra a precariedade e o desemprego, contra o desmantelamento dos servizos públicos, contra a pobreza e a emigración, as que condenan ao pobo galego as políticas neoliberais e centralistas. Esa resposta pasa por intensificar a mobilización e a loita. Acreditamos na mobilización social como ferramenta para avanzar, porque só, como moi ben di o berro, a loita é o único camiño. En concreto, a 17ª Asamblea Nacional do BNG amosa a nosa firme vontade de seguir a reclamar do Goberno español por todas as vías, institucionalmente tamén na rúa, a derrogación total da Lei Mordaza e a derrogación total das reformas laborais. A 17ª Asamblea Nacional do BNG amosa o seu apoio ao sector primario galego, en loita por uns prezos xustos en orixe. A defensa do medio rural e a loita contra o despoboamento pasa por garantir rendas dignas, poder vivir dignamente do noso traballo. A 17ª Asamblea Nacional do BNG amosa a súa repulsa ante o aumento das agresións LGTB-fóbicas no noso país. Reclamamos xustiza para Samuel Liz, asesinado hai 4 meses, así como para todas as vítimas do odio, como vimos hai uns días, coa agresión transfoba na cidade de Lugo. Ningún paso atrás. A 17ª Asamblea Nacional do BNG acorda por resolución continuar loitando contra a violencia machista e comprométese a utilizar, ali onde o BNG tiver responsabilidade de goberno, importantes recursos humanos e materiais para camiñar cara a un mundo xusto e sen discriminacións entre homes e mulleres. Asemade, o nacionalismo galego acompañará as movilizacións e actos do movemento feminista galego que se promoven arredor da data do 25 de novembro, así como os pasos que dea o movemento feminista no fortalecemento da axenda feminista galega até que sexamos todas libres. A 17ª Asamblea Nacional do BNG mostra a súa solidariedade con América Latina. Saudamos aos povos de Bolivia, Venezuela e Cuba pola súa resistencia contra o bloqueo criminal e o golpismo de diverso tipo. Povos que impulsan os seus dignos gobernos no obxectivo de construir sociedades con xustiza social.
Saudamos tamén a loita do Brasil e Honduras e do resto dos povos, onde hoxe as forzas populares dan pasos firmes para incorporarse á senda progresista e dos procesos soberanos de nación. A 17ª Asamblea Nacional do BNG reafírmase no antiimperialismo e na defensa do principio de non inxerencia e no apoio a todos os povos que transitan os seus propios camiños exercendo de xeito práctico a súa soberanía. O Bloque Nacionalista Galego reafirma tamén o seu apoio firme ao Partido Demócrata dos Povos, HDP, perseguido polo goberno de Turquía desde a súa fundación en 2012. Condenamos a persecución e solidarizámonos cos 4.000 representantes do HDP suspendidos das súas funcións, incluídos parlamentares eleitos, 49 alcaldes e alcaldesas, 60 de 65 concellos gobernados polo HDP confiscados e os seus portavoces na cadea. Exiximos ao goberno turco que remate coa persecución e represión contra os representantes do HDP e outros prisioneiros políticos. Recoñecemos o goberno de Rojavia e denunciamos a ocupación por Turquía do Kurdistán e a comisión de delitos de lesa humanidade nestes territorios. O BNG acorda nesta 17ª Asamblea Nacional a elaboración duns criterios xerais para a eliminación de símbolos, honores e distincións franquistas que aplicará a nivel nacional con coherencia e coordinación. Ademais, o BNG promoverá a realización destas institucións dun inventario dos restos do franquismo nos concellos e a toma das medidas precisas para a súa eliminación. Por último, o BNG reitera o apoio á proposta de suprimir o nome do represor franquista Sergio Peñamaría del Llano dunha rúa da Coruña e substituílo por mártires de Valdeorras. Lamentamos e rexeitamos o voto contrario a esta proposta dos grupos do Partido Socialista e do Partido Popular no pleno do Concello da Coruña do pasado 4 de novembro. A 17ª Asamblea Nacional do BNG amosa o seu apoio aos actos que decorrerán en Lugo arredor do aniversario da Asamblea Nacionalista de 1918. Defender os nosos dereitos colectivos como pobo e visibilizar e popularizar os nosos símbolos nacionais é fundamental no proceso de toma de conciencia e emancipación nacional. Por iso, a 17ª Asamblea Nacional do BNG apoia e chama a participar nos actos que decorrerán arredor do aniversario da Asamblea Nacionalista de 1918 en Lugo, no acto organizado por Vía Galega que terá lugar no día 20 de novembro en a cadea de bandeiras patrióticas arredor da muralla organizado por Estreleira.gal no día 21. Finalizadas as propostas de resolución, agora toca agradecer e moito a presenza das organizacións sociais deste país que hoxe nos acompañan nesta cerimonia de clausura da Asamblea Nacional. Pola Confederación Galega de Persoas con Discapacidade COGAMI, Ramón Sestallo. Pola Federación Galega de Asociacións de Familiares e Usuarias de Residencias e da Dependencia, Xoan Antón Pérez Lema, Antonio Joaquín Lousa e Maribel da Pena. Por SOS Sanidade Pública, Manuel Martín. Pola Rede Galega contra a Pobreza, o seu director, Xosé Cuns. Pola Asociación Long Hope de Mariñeiros Galegos en Dereito a Prestación por traballaren en Noruega, o seu presidente, Juan Manuel Lores e Alberto Paz. Pola Asociación Maruxía de Migrantes Retornados, o seu presidente, Xosé Lois Leirós, Xosé Cougil, Salvador Soutullo e Manuel Vázquez. Pola Marcha Mundial das Mulleres, Ximena González. Por Avante LGBT, Andy Sánchez e Xandre Garrido. Pola Federación Rural Galega, o seu presidente Xurxo Álvarez e Manuel Dacal. Polo Sindicato Labrego Galego, a súa secretaria xeral Isabel Vilalba e Xosé Ramón Cendán.
Pola Organización Galega de Comunidades de Montes Veciñais en Mancomún, o seu presidente Alfredo Pereira. Pola Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galiza, ADEGA, o seu secretario xeral Froilán Pallín. Pola Asociación Internacionalista Mar de Lumes, Llurena Cano e Óscar Valadares. Pola Asociación de Amizade Galego-Cubana Francisco Villamil, Moncho Fernández Leal. Pola Asociación Solidariedade Galega co Pobo Saharagüí, a súa presidenta Maite Isla. Pola Asociación Sociopedagóxica Galega, Sofía Rebola, Ana Pérez, Carme Gasamáns e Patricia Varela. Pola Mesa pola Normalización Lingüística, o seu presidente Marcos Maceira e Celia Armas. Por Erguer, Estudantes da Galiza, María Alonso e Paulo Alonso. Por Vía Galega, a Plataforma en Defensa dos Dereitos Nacionais de Galiza, Anxo Louzao, María Xosé Bravo e Bruno López Teixeiro. Como representante e presidente da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, Cesario Sánchez. Pola Confederación Intersindical Galega, ACIGA, o seu secretario xeral Paulo Carril e Susana Méndez. E mándannos tamén un agarimoso saúdo, aínda que non puideron acompañarnos, as amigas e os amigos de Coalición polo Bierzo e tamén os compañeiros e compañeiras do PCPG. Continuando cos saúdos, e este sí que tamén os queremos agradecer moito, moito que estean hoxe aquí, porque ademais sabemos do enorme esforzo que fixeron para trasladarse ao noso país e acompañarnos hoxe nesta Asamblea Nacional. Queremos nomear e saudar as delegacións internacionais que nos honraron coa súa presenza. Da Alianza Libre Europea, Lorena López de la Calle, a súa presidenta. Polo Ciemen, Silvio Falcón. Desde Castela, por Izquierda Castellana, Jorge Lebrero e Alberto Hoyos. De Canarias, por Ahora Canarias, Vicente Quintana. Desde Portugal, da outra beira do Miño, polo Partido Comunista Portugués, Joao Torres, e polo Bloco de Esquerda, Joana Mortágua e Leonor Rosas. Do RIF, polo Quirac, Movemento Popular do RIF, o seu portavoz Reda Bensasa, polo Kurdistán, polo HDP, Debri Simen. Desde Palestina, pola Fronte Popular de Liberación de Palestina, un palestino galego, Fayez Badawi. Desde Honduras, polo Partido Libre de Honduras, Jairo Velázquez e Enrique Matamoros. Do Brasil, polo Partido Comunista do Brasil, Moara Crivalente, e do Partido dos Traballadores, Rafael Reis. Desde Venezuela, pola Embaixada da República Bolivariana de Venezuela, Mauricio Rodríguez, polo Consulado de Venezuela, o seu cónsul, Martín Pacheco. Tamén desde Bolivia, o seu cónsul, Consulado de Bolivia, Martín Cazurco. Desde Cuba, polo Consulado de Cuba, a cónsul xeral Yaima Martínez e Armando González. Desde Gales, polo Plaid Cymru, Geir Williams. Desde Escocia, polo Scottish National Party, Lachlan Muir. Dos Països Catalans, por Esquerra Republicana de Catalunya, Maria Dantas e Josep Maria Reniu. Pola CUP, Sílvia Pagès e Pau Juvillà. Por Pobla Lliure, Xavier Roca. Por Junts per Catalunya, Aleix Sarri. Por Comunistas de Catalunya, Adelina Escandell. Por Més per Menorca, Damià Moll. Por Més per Mallorca, Anabel Riveras e Agustina Vilaret. Desde Euskal Herria, por Euskal Herria Bildu, Igor Zulaika, e polo Partido Nacionalista Vasco, Mireia Zárate e Estefanía Beltrán. Recibimos tamén
Recibimos tamén saúdos, non puideron acompañarnos presencialmente, pero sí que nos quixeron facer chegar o seu saúdo fraterno a esta Asamblea Nacional da Bretaña, a UDB, da Alemanha, o Dilinque, do Paraguai, o Frente Guasú e do Quebec, o Parti Quebecois. E rematadas as presentacións e os saúdos, agora sí que lle dou a palabra á persoa que leva o timón desta nave e que ten o inmenso reto por diante de seguir levando este leme para os próximos anos. Outro día, nunha asamblea local, precisamente a da súa localidade, a de Sarria, as compañeiras e os compañeiros do BNG de Sarria dicíanme, os militantes, as militantes somos moi importantes, pero sempre en toda organización fai falta un capitán. Nós temos esa capitana e é unha honra e un orgullo poder aprender todos os días dela e con ela. Ana Pontón, portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego. Compañeiros, compañeiras, hoxe estou aquí ante todos e todas vos con humildade e con agradecemento pola confianza que renovades en min en unha equipa que ten o reto de dirixir o BNG nun novo ciclo cun obxectivo trascendental: liderar a Xunta de Galiza en 2024. A nosa vocación é gobernar este país para darlle un futuro de esperanza a xente que está mirando para nós. E eu digo vos que non nos poñamos límites, que imos facer historia. Teño plena confianza no BNG. Sei que imos estar á altura e traballar todos a unha para facer avanzar o nacionalismo. Tede a seguridade que eu, como portavoz nacional, vou dar o mellor de min cada día para sumar máis galegos e máis galegas. E tendo claro que unha persoa soa pode camiñar máis rápido, pero que xuntas chegamos máis lonxe. O que nos fai avanzar é o nós colectivo, o que nos fai avanzar é este nós unido e cohesionado, que nos fai fortes, que nos fai imparáveis. E na cidade que nos viu nacer fai case 40 anos, eu quero agradecer de todo o corazón a todas e cada unha das persoas que na época no que fora e no momento no que foron traballaron dentro desta casa. Grazas ás que loitaron un día, grazas ás que loitaron un mes, grazas aos que loitaron un ano, grazas aos que loitaron moitos anos e grazas aos que loitades sempre porque vos sodes as imprescindíveis. Somos unha organización con pasado, pero sobre todo somos unha organización que ten que mirar cara ao futuro. E para iso hai que seguir ensanchando o BNG. As nosas portas están abertas a todas as persoas que levan Galiza na cabeza e no corazón, a todas as persoas que comparten con nós que o cambio ou será galego ou non será. Esta é
unha das claves para gañar, porque se non agrandamos a nosa base social, todos os avances serán fráxiles. Na Galiza hai un gran sentimento de país e temos que traballar con persuasión, con xenerosidade, para traducir ese sentimento en termos políticos e electorais. É posible facelo e imos conseguilo. Imos conseguilo, entre outras razóns, grazas a unha mocidade que mira ao BNG como a única forza política capaz de darlle un futuro neste país. Os mozos e as mozas xa foron un dos motores que nos impulsou. Unha mocidade estafada por un sistema que non lle dá oportunidades. Unha xeración a que se lle di hai que formarse, que estudien un ciclo para poder ter un oficio, que vayan á universidade, que fagan un máster, que aprendan idiomas e despois a resposta que se lle dá é precariedade ou emigración. Pois eu dígolle... Pois eu dígolle aos mozos e as mozas que se rebelen, que non se conformen, que se sumen ao BNG e a Galiza Nova, porque somos a alternativa real frente ao Partido Popular, que é o mesmo que decirlles que somos a alternativa para darlles un futuro mellor neste país. E que somos a alternativa real. Cada vez o saben máis galegos e galegas, pero tamén o sabe o Partido Popular. Están dos nervios. Non sei se o notades últimamente. Están así, non saben moi ben como facer, non? Non sei se tivestedes ocasión pois de ver o debate do Estado da Nación. Ali vimos a un Feijóo que se empregou a fondo, que sacou toda a artillería pesada do Partido Popular contra o Bloque e contra min, que usou argumentos tan trascendentais como as miñas carpetas do instituto. Para poñerse a tremer, Pois claro que están nerviosos. Sabedes por qué? Porque nas pasadas eleccións moveuse o taboleiro en Galiza, empezou o cambio galego da man do BNG e non van poder paralo. Non van poder paralo. E hoxe estamos en disposición de abrir un novo ciclo político porque leximos a esperanza sobre o medo, a unidade sobre a división, o amor sobre o odio e a forza que nos dan a esperanza, a unidade e o amor por este país fainos imparable. Por eso o Partido Popular está nervioso, claro que sí. Gustaríame que cada un e cada unha de vos puiderades ver o mismo que vexo hoxe aquí. Vexo a unha gran organización que se suma nesta asamblea para seguir avanzando. Vexo a ilusión nos ollos por darlle un cambio a este país. Vese no ambiente que cada día estamos máis cerca de facer historia conseguindo un goberno que só se deba aos galegos e ás galegas, porque xa está ben de tanta sumisión a Madrid. Xa está ben de tanta sumisión aos lobbies económicos. Xa está ben que os de sempre gobernen nas sombras en presentarse ás eleccións. Imos facer historia e deixar atrás todo isto. Imos deixar atrás a Galiza en pequeno do Partido Popular para construir a Galiza en grande que pensa o BNG. Estou absolutamente segura que haberá quen diga que non é posíbel. Que non é posíbel derrotar a Feijóo, que non é posíbel cambiar as cousas, que non é posíbel que o BNG teña a presidencia. Son os mesmos que nos decían
que non era posible rebaixar as peaxes da AP9. Son os mesmos que nos decían que o BNG estaba acabado en 2016. Son os mesmos que nos decían que non era posible pasar de 6 a 19. Imos derrotar aos do non porque somos o BNG do sí. Sí a derrotar o derrotismo, sí a darlle futuro á mocidade, sí a facer de Galiza un referente na ciencia, sí aos nosos sectores productivos, sí a unha industria sustentável, sí a unha tarifa eléctrica galega. Somos o BNG do sí a unha sanidade pública forte, sí ao dereito a unha vellez digna, sí a un novo modelo forestal que acabe coa plaga do eucalipto e de Ence. Sí a unha saída xusta a esta crise. Sí a decidir desde nós para construir un futuro mellor. Somos o BNG do sí. Un sí claro e rotundo, un sí a confiar en Galiza e nas nosas potencialidades. E para iso hai que pensar Galiza en grande fronte a Galiza en pequeno que nos deixa o PP. Máis pequena no emprego, na industria, nos servizos públicos, na igualdade. Máis pequena na lingua e na cultura. Estamos perdendo galegofalantes. Somos a única lingua do Estado que perde falantes. Son miles as nais e os pais que denuncian que os seus fillos e fillas entran falando galego na escola e saen falando castelán. E isto só se pode describir con dúas palabras: xenocidio lingüístico. E hai que dicilo así e denunciar que estamos ante un ataque premeditado e deliberado o que máis nos une a todos os galegos e as galegas, a nosa lingua, e imos a sair defendela desde o orgullo e desde o amor, porque en galego temos futuro. E esa Galiza en pequeno que nos deixa o PP é a mostra da súa incapacidade política. Pola contra, desde o BNG pensamos unha Galiza en grande e saímos desta asamblea coas pilas cargadas e coa vocación de gañar para poñer en marcha esa Galiza grande, construindo un proxecto gañador que chegue ás maiorías sociais, porque a política non vai só de ter razón, é necesario que a cidadanía nos dea a razón e para iso temos que chegarlles o corazón. O PP encantaríalle ver un BNG encasillado nos seus estereotipos e nas etiquetas que eles queren construir sobre nós. O que lle preocupa é ver un BNG que, sin renunciar a ningún dos principios do nacionalismo, avanza explicando dun xeito claro e pedagóxico as nosas alternativas. O que lle preocupa é que cada vez son máis os galegos e as galegas que nos escoitan e que están de acordo con nós, en que necesitamos poñer ao servizo do país o vento e non ao servizo do lobby eléctrico como queren facer con ese boom eólico depredador. Están de acordo en que necesitamos un tren do século XXI, loitar contra o cambio climático, ter a chave dos nosos cartos ou poder político aquí, porque cada vez hai máis persoas en Galiza que están fartas de ver como cando deciden por nós en Madrid, Galiza perde e nós queremos que Galiza gañe. E para iso, amigos e amigas, temos que dirixirnos á sociedade cos brazos abertos e coas ideas claras. Esa sociedade que ve que os gobernos municipais do BNG funcionan e marcan a diferencia.
esa sociedade que ve o noso traballo en Europa, da man de Ana Miranda, que lle dá voz a todo o país. Esa sociedade que valora o noso traballo en Madrid, con Néstor Rego sempre firme na defensa de Galiza. Esa sociedade que ten claro que no Parlamento galego son os deputados e as deputadas do BNG quen lle fan fronte ao absolutismo do Partido Popular. Esa sociedade que ven todas e todos nós no BNG a política con mayúsculas. A política con mayúsculas fronte á decepción que crea esa política con minúsculas que non cumpre o prometido. Si se promete derrogar a lei Mordaza, hai que facelo e non aplicarlla a quen defende a lei, porque non é la toja, é a toxa. Si se promete derrogar a reforma laboral, hai que facelo e non pregarse os dictados da COE. Si se promete unha saída xusta á crise, hai que facelo e non negociar pola porta de atrás novos recortes na Unión Europea. E si se promete cumprir con Galiza, hai que facelo e non deixar tirados e tiradas aos traballadores de Alcoa, a Ibérica ou as Pontes. Hai que facer política con mayúsculas, porque nós non estamos aquí para aceptar o que non nos gusta, senón para cambiar o que non podemos aceptar. E non nos gusta ter unha democracia de baixa calidade, unha democracia na que a banca sempre gaña, na que se permiten as portas xiratorias ou a impunidade dunha casa real corrupta cun rei emérito fugado que simboliza como poucos que neste Estado non todos somos iguais. Estas cousas non nos gustan. E sabemos ben, porque iso é o nacionalismo, que si queremos cambiar o mundo, temos que empezar polo que temos máis cerca. E nestes últimos anos, se hai un movimento que ten demostrado que quere cambiar o mundo, é o feminismo, son as mulleres. E ese cambio que queremos non se fai colgando medallas. Faise avanzando na igualdade real e poñendo turbo, porque estamos cansas de esperar. Por iso, desde o BNG, asumimos como prioritario unha axenda feminista que nos permita avanzar cara a unha Galiza de mulleres libres e iguais. E quero tamén facer un recoñecemento explícito ás mulleres do BNG, a todas e cada unha delas, as de antes e as de agora. Porque non nos enganemos, a política tamén é un mundo moi masculino e non sempre o temos fácil, ao contrario, temos que superar máis barreiras. Que hoxe o BNG teña mulleres en postos relevantes non é casualidade, é o traballo de todas as que nos precederon durante anos e quero darvos as grazas de todo corazón. E precisamente, para non esquecer ese traballo, temos que seguir avanzando no empoderamento das mulleres, dando paso aos valores que o feminismo aporta: empatía, inclusión, diálogo, participación, en definitiva, pensar que estamos aquí para convencer e non para vencer. Amigos, amigas, hoxe estamos aquí reunidas persoas de toda a nación,
Persoas comprometidas, algunhas con moitísimos anos de experiencia, outras nas que esta é a primeira Asamblea Nacional. E todos e todas somos imprescindíveis. Somos un BNG amplo, diverso, cohesionado e, sobre todo, unido por un obxectivo común que é Galiza. Nesta Asamblea márcase o inicio dun novo ciclo onde temos un reto, liderar o goberno para construir a Galiza en grande que pensa o BNG. Porque, a pesar do desgoberno, da deconstrución e da demolición do país que outros nos deixan, no BNG somos optimistas, optimistas da vontade e optimistas da intelixencia, optimistas e redentas co futuro de Galiza. Desde o BNG queremos gañar unha nova Galiza. Hoxe empezamos a facer historia, porque xuntas somos imparáveis. Adiante co BNG, toda forza, toda ilusión, todo ánimo. Imos facer historia, claro que sí, e non o van poder parar. Adiante co BNG.